Os concursos de tapas son cada vez máis populares. En Vigo preparan a edición número 11 do Petisquiño. Cando se poden degustar e votar as mellores tapas, Paula? Pois, Antía, poden degustarse e votarse tamén as favoritas dende hoxe e ata o 9 de novembro nesta 11ª edición, como dis, do concurso de tapas Petisquiño aquí en Vigo. Aquí temos dous exemplos xa á mesa preparados para comer aquí no casco histórico de Vigo, como ven, con influencias tanto latina como galegas, e que variedade non lle gana ninguén ao Petisquiño. Aquí, neste festival, neste concurso de tapas, participan ata 32 locais con 38 tapas, tanto salgadas como doces, e a un precio estándar de 4 euros. A hostalería viguesa prepárase para unha nova edición do Petisquiño. Nosotros somos un local de comida Tex-Mex, entonces estamos usando un taco crujiente, que es una tortilla de maíz crujiente. Le vamos a colocar tinga de pollo, que es un pollo esmechado con salsa chipotle, plato mexicano. Temos 38 tapas no concurso, participan 32 locais, hai algúns que teñen 2 tapas, temos 6 tapas doces e o resto son tapas salgadas. Le llamamos, bueno, es el típico guiso que se hace con un choco en su tinta, pero en este caso nosotros utilizamos el pulpo. A clientela dos 32 locais participantes poderá degustar as receitas que cada un crea para este certame e votar pola súa favorita desde o 25 de outubro ata o 9 de novembro. Tes un código QR, hai unha aplicación e con ese código QR entras e xa te pon, sabes, a valoración da tapa, ti votas e o seguinte local. Echamos un pouco de la masa en la plancha. As 10 máis valoradas polo público pasarán logo unha final cun xurado profesional que escollerá a tapa gañadora do Petisquiño 2025. No sector consideran que este tipo de certames axuda a dinamizar a hostalería local. Xente que ven de fora, pois cando ve que en un local hai un concurso de tapas, despois eles mesmos buscan outros locais onde as tapas dese concurso. De cilantro, un taco fresco, crujiente, solo para el Petisquiño. O máis ebook porque é máis económico, e teño a disponibilidade de non andar cos préstamos e demais, pero como ler un libro en físico non hai nada.